Cando se decretou o primeiro estado de alarma en marzo do pasado ano, Renfe suspendía numerosos servizos ante a limitación da mobilidade. Algunhas destas liñas supoñían o principal medio de transporte para os veciños de Rianxo, especialmente estudantes, a través das estacións de Catoira ou mesmo de Padrón. Agora o Concello demanda que se repoñan todos os servizos unha vez que mellore a situación epidemiolóxica e se levanten as restricións á mobilidade. Básicamente buscaba repoñer os servizos de transporte público ligados ao ferrocarril, que moitos deles que foron suprimidos no momento, por así dicilo, punto culminante da pandemia, cando retornou a vida a partir do verán anterior hasta fin de ano, pois non foron repostos. Eran servizos moi ligados ao transporte de estudantes, moi ligados ao propio transporte público de persoas e a mobilidade en xeral de xente que utiliza o transporte ferroviario. Pídese e demándase á Xunta que se inste o Goberno Central para a súa reposición. No marco da súa proposta que foi aprobada en pleno, o Concello rianxeiro demanda tamén a creación dun organismo encargado da xestión de cercanías para descentralizar o servizo e dar mellor asistencia aos usuarios. Ademais, tamén vai un pouco máis alá a moción e incluía unha reclamación que é o ente público galego que, ao igual que hai noutras zonas, se houvese unha implicación da Administración Autonómica na creación dun ente ferroviario que de alguma maneira se encargase das cercanías, xa non do que son a propia Renfe, pero sí que de alguna maneira impulsase o tren, ou impulse o tren como mecanismo de transporte masivo, podendo ser entre as diferentes localidades do país.